A moeda empanada. Ola amigos, aquí diante tedes un pano que, como podedes ver, non leva nada por aquí, nin tampouco nada por este outro lado. É só un pano solitario que, despois de darlle algunhas voltas, decidiu que o mellor sería regalarse compaña. Botou mandas palabras máxicas oink oink e tendeuse relaxado porque, manda truco, adquiriu unha valiosa amiga. Para facermolo truco precisamos un pano e unha moeda. Estes son o pano e a moeda. A moeda tedela que poñer nesta esquina para que non se vos vexa co pano dobrado, e que cando o levantedes co fin de mostralo, poidades coller a moeda entre os dedos. Así semellará que o pano está limpo, aínda que vos sabedes que a moeda segue agochada na man. Dadeslle volta logo ao pano, tal como fago eu agora, e deixades que a moeda se deslice ata o centro, de tal xeito que cando despreguede o pano, ela aparecerá como se nunca se movera de aí. Agora o truco está nas vosas mans.